do meu ben querido amigo e tamén compañeiro, porque éramos da miña edade, éramos da mesma idade, Manuel María, acuso a clase media. Acuso a clase media, grandes e pequenos burgueses, porque eles foron e son os que traizoan o espírito sinxelo en Sebre e Antergo de Galiza. Falo en nome dos mariñeiros, dos labregos, dos ferreiros, dos criados de servir, dos zoqueiros, dos muiñeiros e arrieiros, dos humildes carpinteiros de Ribeira, dos alugados que ían a Castela, dos caseiros que non teñen terra de seu, dos que se ven obrigados a emigrar, dos pobres de espírito e dos pobres de pedir, do coitado xornaleiro que de sol a sol aínda virando a terra co arado romano. Falo en nome de todos aqueles que, aunque teñen razón, non lle la dan. Acuso a clase media de servil, de aseonllarse diante dos que mandan, traicionando aos seus, a xente súa, ao pobo indefenso e aldraxado. Acuso a clase media de imitar as modas que impoñen en Madrid e de pechar cobardemente os ollos ás realidades que teñen diante de sí. Clase media, grandes e pequenos burgueses, comerciantes enriquecidos co extraperlo, viñateiros, aceiteiros, contratistas, abogados sen lei e sen conciencia, propietarios de casas e de contas correntes, burócratas que adulades ao amo e que esquecedes o pobo do que vides, xentes que comerciades coa emigración, coa fame, coa injustiza e coa miseria, ladróns que procurades títulos nobiliarios, asasiños que mercades indulxencias e autos derradeiros modelo que vos leven ao ceo. No nome do pobo, eu vos acuso.